porque partiu. Vale. Entonces se pode utilizar. O diámetro pode levar de 5 milímetros en adiante un pouco menos, como o diámetro de un bolígrafo, un lápiz, un centímetro de diámetro. Entonces, por onde vai a emitir as raíces é pola zona onde ten ramiñas. Entón vamos a eliminarlas. Entón queremos unha tixeira ben afilada. Así que non o fai pola base, non? Non. Que sería o que... Bueno, aquí sí porque é un nudo, pero máis ben aquí deu a coincidencia que estaba unido ao tronco. Nudo, exactamente, aí foi así, pero normalmente non, emiten pola zona das yemas. Logo, cortámolas, como hai que cortalas? A rente. Como sempre, a rentes. Vamos a deixar aí. Do pau, como dices. A rente do tronco. Esta vai a ser a parte nesta zona onde vai enterrada na terra, este tramo, e na parte aérea vamos a eliminar casi toda o follaje. E iso por qué? Porque senón habría unha circulación de savia que chegaría a agotar o que é o esqueje, quer decir, o bacelo. Entón temos que produzca pouco, porque senón agota. Darlle menos traballo, non? Exactamente, quitarlle traballo, senón vai a esgotala, non vai ir arriba. Entonces, deixamos así como este tipo de follas, e as follas vamos a cortalas a mitade. Todas as follas o mismo, para que non esgote a árbore. Porque el vai a brotar dunhas yemas que hai dormidas aquí na base da folliña. Entón, collemos, cortamos todas, hai que cortar sempre todas. Pero isto é xeral para todos os árboles. Sí, deixarlle 4 ou 5 follas e ainda por riba, cortala pola mitad. Exactamente, despois vanse a desprender, estas follas van a caer porque van a morrer, e collemos hormonas de enraizamento. Eso se pode comprar en calqueira sitio. Exactamente, estas son en polvo, as hai líquidas, estas son en polvo. Vamos a untar esas zonas da base onde cortamos. Con hormonas. Con hormonas. Plantas hormonadas. Sí. Vamos a darlle uns pequenos toqueciños porque non pode quedar moitos grumos. Entón ten que quedar así, damos uns toqueciños. E iso hai no líquido tamén, que sería menos complicado. Exactamente, líquido, sí. Sería remollo, deixaríanos un tempo a remollo. Bueno, xa temos preparado o que vai a ser o bacelo. Collemos unha macetiña. Pequena. Pode ser que sí, así, deste diámetro. Trasplantalo perfectamente. Sí, esta de 8,5. Normalmente teñen as medidas de baixo. Enchémola nun sustrato. Eso é terra normal? Turba e mitad de area de río. Non area de mar, como dixemos no primer programa. Area de río. Se non temos isto, nos vale poliespán en vez de area. Poliespán son as boliñas blancas e tal. Bueno, apretamos ben e vamos a regar. Antes de meter a poliña. Regamos ben, empapamos ben o... Que regadera tan fashion. Me costou todo o domingo estar a pulila. Pulíchela para vir a tele. Exactamente, porque además vou facer unha pregunta ás persoas que están mirando para ver se é que nos miran. Dicen que iba a ter unha cousa a televisión, a meus amigos tal, brillante. Iba a preguntarlle que era. Entón esta tarde vamos a ver se nos miraron. A ver. Cun pauciño, poñendo trampas. Sí, cun pauciño, máis ou menos na mitad do tarro, facemos o oco onde vai. Sí, vale. E está pringando por debaixo porque... Bueno, pero os trouxemos... Pero hai que empapala bastante a terra. Sí, ben empapada. Entonces, introducimos a ramiña xa preparada e apretamos ben. E xa está. O esqueje aí preparado. E iso, deixalo... Ahora vamos a deixalo baixo coberto, se pode ser. A coberto. E regalo, canto se ten que regar? Ten que estar sempre húmido, mentre non emita... Húmido ou empapado como está agora? Empapadiño, que sempre es empapado. E vamos a hacer un invernadero, para que non ten invernadero. Bueno, que inventazo. O invernadero. Que inventazo. Non o podo creer. E ten que ser da parte alta dunha botella ben de refresco, este é o invernadero. Pero eso quítalle o aire. No, vamos a ver, isto o que lle dá é calor. E cando hai moito calor, para que non haya condensación, hai que abrir o invernadero. Bueno. Iso está genial. Tenemos o invernadero aberto. Claro, é descapotable. Iso está genial. E iso, cada canto tempo hai que abrir o invernadeiro este? Cando miremos condensación dentro, se vai formar unha condensación, vai haber se empapa todo de gotiñas e tal, entón abrimos para que ventile o invernadero. E canto tempo temos que telo aí aberto? Normalmente se ten polo día. E pola noite, como non hai tanto calor, pechamos o invernadero. Anda, que curioso. Pois mira, son solucións aí moi de andar por casa. Quer dicir, que non ten unha botella destas na casa. Sí, todo facilísimo. Temos despois para outros tarros, que decir, de menor tamaño, temos o invernadero mini, para tarros máis pequenos. Bueno, non podo creer, Abelino.
De verdade. E isto é para todas as plantas igual? Sí, isto en xeral nos vale para todas as plantas. Para todas as plantas? Isto é para xente que quere facer... Caducas, perennes, todas? Sí, é para xente que non ten moito espacio, quere facer solo 3 ou 4 arboliños. E canto tempo ten que estar no invernadoiro? Depende da especie da que facemos o bacelo. Hai especies que aos 20 días xa empezan a emitir raíces. Como sabemos que está facendo? Cando vemos a actividade, empezanlle a salir, a enchar as semas e a mirar novas follas. Entón sabemos que hai... Caeríanlle estas follas de aquí? Estas follas caeríanlle na propia maceta? Si, hai que retiralas. Porque se quedan aí podense coller fungos e demais e poden crear unha enfermedade na planta. Pois entón... Cando cae hai que retirala. Cando caen as follas e vexamos que está botando novas follas... Si, retiramos. Hai que quitarlle xa o... No ficus, normalmente, no ficus é unha especies que é máis doado facer o que é o bacelo. Casi ao mes e medio se empeza a ver actividade, se empeza a emitir raíces. Se as condicións son óptimas, de temperatura e demais... Teño un ficus na casa dos meus pais, vou probar. Sí, tens que probar. Sí, teño que probar. Hai que recordar os ingredientes, digamos, non? Hai que comprar esas hormonas. Sí, esas son milagreiras. Son caras, por certo? Según a nivel casero tal, nos poden costar 4 euros, 5 euros. Estamos vendo que é todo moi de andar por casa. Menos as hormonas, o mellor, e a terra esta especial, que se pode sustituir por 4 cousas máis. Sí, hasta da horta, se é unha terra boa, demais unha carballeira, e metemos a area e tal, boa terra, que miremos que este vento tamén nos sirve. E logo o invernadeiro portátil, que o invernadeiro portátil, que é o máis costoso do tema. Eso é absolutamente a bomba. Bueno, pois nada, Avelino, moitísimas grazas. Grazas. Todos estas arboriñas son exemplo, non? Son obtidas por bacelo por este método. Que todo o mundo saiba que... Temos bonsai. Exactamente. Este caso con pedriñas, miren aquí, que leva pedriñas. Un teixo. Un teixo. Un teixo que está metido aquí con pedriñas, non é... Que dicen que é difícil que as coníferas por este método, aí temos unha conífera que tamén podemos facelo por este método. Moi ben, Avelino, pois nada, un placer. Graciñas, E boas vacacións de Semana Santa. Que xa estamos aí de días libres. En fin, agora falamos de lingua, como todos os martes. O que pasa é que non imos responder hoxe dúbidas dos espectadores. Non. Hoxe toca... Por falar de iniciativas a favor. Pero a xente si ten algunha que pode mandar para a semana que ven. A xente que teña algunha dúbida lingüística que non saiba como se dixe así ou asao. Aí está o teléfono. Formas de participación. Pero hoxe non. Hoxe imos falar con Antón Dobao do